cando es cando se pe, cando penetra na no mar, non? Na salida. Entonces tanto lle chaman a barra a arena como o monte, non? Eduardo Pondal daquela xa lle chamaba da mesma maneira. Aparte encontramos un paso de pedras que ora xa o topou area, que era que moita xente do Couto non tiña iglesia e iba a enterrar os mortos a Candoas, e cruzaban o cadaleito pola barra, atravesando a ría. Que ora iso é impensable, porque quen pon semejantes pedras aí cruzando o canal? E supónse que será por eso, pero non se sabe exactamente. Claro, porque é que antiguamente ni siquiera había pasos para vir, non? Apenas había problemas. Pero moito caro. Sí. Metieron unas pedras, niña. Claro, pois nin eu escoitei nunca nada, encontraron agora. Bueno, entonces, agora vos leo o poema más, un dos máis famosos de Eduardo Pondal, tamén é pequeniño, que fala do cisne, este é o hábitat do cisne. Casualmente, volveron, quixeron retornar os cisnes, pero un cazador disparou a primeira cría que naceu aquí no ano 96, dispararon e morreu, non? E igual algún día pues, volverán, non? Pero daquela había cisne, como entón dicía Eduardo Pondal, cando xazan do cisne, non? El a sí mismo chamábase o cisne cantor, que se vía diferente aos demais. Cando xazan do cisne cantor, os despoxos febrentos, sobre do verde da ribeira escura, e xa non se oia o canto armonioso, dádelle sepultura, no promontorio aquel, areoso e bougo, onde o Anllóns, o seu nativo río, que el máis amou de todos, da peregrinación antiga súa e do longo traballo hacha repouso, que lle diga o mariñeiro, rudo fillo do osmo, o entrar pola barra, volvendo o escuro rostro, allí xaz, o que fora, noutro tempo, cantor do eido noso. Lamentablemente non enterraron un Puente Ceso que enterraron un San Amaro, pero referíase a que enterraran un Puente Ceso. Ten máis poemas... Non, está enterrado un San Amaro, pero evidentemente referíase a un sitio, porque evidentemente él, además, pasaba por Uris, cambiaba a escuela, atravesaba todo o Borneio, e isto seguro que o viu él moitas veces. E entón falaba de enterrar un Puente Ceso. Cabalo, non había carreteras ni nada. Ni camiños. Aquí non había nin escola. De aquí non se ve a Playa de Valerés, non? Sí, sí, é aquela. Claro. Vese ben. É aquela pleiña. A falda do Monte Blanco, aquela dali? Sí. Ajá. Bueno, para terminar, un último que está meu. Vou me promocionar a mí tamén. Sí, sí, perdón. Bueno, unha vez que estaba tamén cazando aquí, me encontrei con esta vista. Saliu ese poema estando aquí, non? Estaba eu solo, ademais. Titúlase Alta Paz que me asiste, porque aquí parece que se está máis tranquilo que en cualquier outro lado con estas vistas. E dice así: Alta Paz que me asiste, na lembranza doutrora, na loucura dun neno resistindo o silandeiro, en unha pena no abismo, namoreime un día de ti, terra, país, luz, o meu paraíso. Lagos de flores amarelas adornan o chan mollado, tona do inferno ao carón das pisadas. En unha montaña sagrada encontrei un día unha idea que me trouxo ledicia, razón de loita e un millón de versos. Verdes cruzos da miña morada sinxela, debaixo do aire e das nubes que me van arrastrando pase niño o noso acocho nas estrelas. Inmenso xardín aberto na gloria das horas,